estamos un pouco pillados de tempo, por eso vamos a empezar xa o debate. Hai que dicir que a 24 horas da fecha das urnas pois é o momento de facer unha reflexión profunda sobre o alcance dos resultados electorais de onte en España, en Galicia e particularmente en Compostela, onde o cambio de rumbo parece evidente. Onte pasou o que pasou e hoxe debemos botar unha ollada obrigatoriamente optimista para o futuro inmediato que nos agarda nos próximos 4 anos. 10 eleccións municipais deron de todo nesta cidade, con experiencias de goberno de todo tipo, con alcaldes que gobernaron en minoría, que padeceron unha moción de censura, que acadaron a alcaldía mediante pactos ou mesmo con maiorías absolutas. Desde a recuperación da democracia pasaron polo Pazo de Raxoi 8 alcaldes, 3 deles nos últimos 4 anos, que foron os máis convulsivos da historia política da nosa cidade. José Antonio Soutopaz, Marcial Castro Guerra, Xerardo Estévez, Ernesto Díez Cortizo, Xerardo Estévez novamente, José Antonio Sánchez Ugallo, Gerardo Conderroa, Ángel Currás, Agustín Hernández, son nomes xa que todos recordamos do pasado inmediato e que son historia tamén na cidade. O que nunca pasara ata agora é que unha forza recén formada como Compostela Aberta, con solo 2 meses de trayectoria, acade un respaldo tan importante que lle permita gobernar e suma realmente nunha profunda crise aos 3 partidos tradicionais do goberno local, como son o PP, o PSOE e o Bloque. Está claro que o SAR non vai a cambiar de rumbo, pero probablemente poden cambiar moitas cousas en Compostela e non só a cara dos principales ediles. Esta cidade optou por un cambio cargado de poesía, protagonizado por un novo líder, Martiño Noriega, que recolleu ca súa gorra milleiros de votos, pero despois da poesía do triunfo ven a difícil prosa de encamiñar o goberno que esta cidade necesita. Unha cidade en caída libre dende hai algún tempo e que, desde logo, presenta unha xestión que non vai a ser nada fácil. Para falar disto, para reflexionar conxuntamente, temos hoxe aquí con nós a Miguel Anxo Bastos, profesor das Facultades de Ciencia Política e de Xornalismo, secretario tamén do Departamento de Ciencia Política da Universidade de Santiago, un dos poucos profesores que nesta universidade consigue plenos nas súas aulas, un politólogo polémico, ultraliberal, podríamos decir, pero que ten unha ollada sempre interesante da actualidade política. Benvido, Miguel. Gracias, decano. Tamén están con nós representantes dos principales medios de comunicación da cidade. Xaime Leiro, polo Correo Gallego, un periodista experimentado en información política, autor tamén dun libro sobre a historia política de Galicia, unha parte importante dun libro sobre a historia política de Galicia nos últimos 25 anos, desde a chegada hasta a salida de Fraga, e que nos vai a aportar tamén a súa visión personal. E Mario Beramendi, por la Voz de Galicia, estaba anunciado domingo San Pedro, pero realmente as necesidades dunha redacción imposibilitaron que a súa presencia aquí, pero está moi ben representado tamén por Beramendi. En todo caso, trátase de 2 xornalistas con unha amplia trayectoria profesional no eido do xornalismo político e que teñen unha visión moi clara da cidade e moi directa diso que damos en chamar o circo político. Nese caso,
Imos aproveitar a súa presenza para reflexionar tamén sobre o papel dos medios de comunicación no momento presente e a súa incidencia na campaña electoral e, especialmente, o papel que nos últimos tempos veñen desenrolando as redes sociales, que particularmente no caso de Compostela Aberta foron determinantes para o seu triunfo. Dende o Ateneo, queremos agradecerles expresamente a Xaime e a Mario a súa presenza aquí, porque sabemos que hoxe é un día especialmente complexo para as redaccións dos xornais. E, justamente, Xaime terá que irse seguramente un pouquinho antes de que rematemos o debate. Para tratar de ser áxiles, imos estruturar o debate en 3 roldas de intervencións coas súas respectivas contrarréplicas. Empezaremos por unha valoración xeral sobre os resultados electorais de onte en Galicia, en España, en Compostela. En segundo lugar, imos entrar nas posibilidades de goberno da candidatura gañadora, da viabilidade dun goberno en minoría de Martiño de Noriega ou da posibilidade ainda aberta dun pacto de esquerdas que incorpore no goberno o PSDG-PSOE e o BNG. En terceiro lugar, pediremos aos nosos convidados que se pronuncien sobre o programa de goberno de Noriega, o modelo de xestión que propón e tamén sobre o discurso de cidade que, ao seu xuízo, necesita Compostela, capital de Galicia, meta do mundo, patrimonio da humanidade para o futuro próximo. Finalmente, como facemos sempre neste foro, deixaremos un tempo suficiente para abrir un debate con todos os aquí presentes. Moitas grazas. Empezamos, pois, pedíndolle a Miguel Bastos que rompa o lume e que nos faga a súa valoración personal sobre os comicios de onte. Andrés Ram. A valoración é o triunfo o fin do bipartidismo, aparentemente o fin do bipartidismo, pero favorecido por un sistema electoral que nestes casos favorece. A ver se me explico. Se as eleccións foran españolas, o resultado sería bastante distinto, a plantearía bastante distinto. Porque o sistema electoral corrixe, é un sistema electoral mayoritario que corrixe bastante os resultados electorais. Estas eleccións, tanto a nivel local como a nivel autonómico, foron eleccións nas cuales o que está a representar o corpo electoral está dividido en moitos escaños, por tanto é moi proporcional. Estamos falando de concellos con 25, 20 diputados ou con concelleiros, estamos falando de autonomías con circunscripcións electorais moi amplias, con moitos diputados, por tanto, o resultado reflicte bastante ben, en que se está barreira, bastante ben o que a cidadanía pensa. Se foran antes unhas eleccións españolas, o resultado aparentaría moi distinto. Probablemente moitos dos partidos pequenos que se quedan representación, os partidos emergentes non se quedan representación ninguna ou se verían moi minimizados. Eso primeiro, pero está claro que entran con forza os partidos emergentes, o cual leva a generar unha nova cultura de pacto. Na esquerda non, porque na esquerda esta cultura de pacto xa se dá de antes. A esquerda, por motivos organizativos, sempre estuvo fragmentada en moitos partidos políticos, por tanto, esa cultura de pacto a teñen, ou que non a teñen, digamos, os partidos do que dereita pouco forte chamar, que hai agora. A ninguén máis que socialdemocracia, pero bueno, falamos do PP e Ciudadanos. Claro, para mí, basicamente, despois creo que entrar no debate, o programa de PP e Ciudadanos define, para mí, realmente un pouco, define en grado, non en esencia. Pois podemos discutir desto, pero bueno, digamos que se chama aquí España a dereita, non ten cultura de pacto, porque organizativamente, sabes, desde que Manuel Fraga fundou o mundo, non para crear un partido único. Entón, nese aspecto, cando vai se nota moito, e neste caso se a muleta do pacto con Ciudadanos vai valer en moitos sitios. Porque se dá que os resultados de baixada de millóns de votos do Partido Popular e de centenares de miles de votos do Partido Socialista, basicamente, bueno, pues, por certo, resto de mora da aprobación frente a, pero que,
dos factores que despois explican mellor, a crise e a produción, basicamente. Parteu relativamente pouco isto hasta o momento das políticas económicas levadas a cabo. Ainda que empezan a dar algunos frutos, non se perciben ainda pola ciudadanía. É dicir, produción que foi destapada masivamente nesta temporada, e además nunha circunstancia de nunha situación empobrecida, e unhas políticas de recorte, na miña opinión, que non falamos de política tamén, mal explicadas, é dicir, porque o Partido Popular non explica por que fai os recortes, non explica por que hai que tomar medidas todas, non está orgulloso de levarlos a cabo, é dicir, precisamente o tomas así como de mala gana, así escondido, bochado, é dicir, bueno, se somos a derecha, porque mira, isto ten que funcionar, temos que ajustar o gasto público, temos que recortar o gasto, porque isto non pode funcionar, etc. E digo, facendo con orgullo, e dicir, facemos, mira, que dica antes que fixo. Se me xa como, no, bueno, recortamos, al final gastamos máis e tal, e al final fixemos tal, así, é como na ciudadanía, mira, para votar a esquerda, votamos a esquerda, de verdad, foi o que fixemos. Pero porque a esquerda é mellor facelo con Podemos, ou con o PSOE, que facelo con o PP non vale, non o explica ben, non sabe defendelo, non ten un discurso ideolóxico claro e potente, por tanto, paga as súas consecuencias. Esta visión global. Pero, básicamente, repito, esta baixada de votos se vería moi maquillada, cuidado con esto, nunhas eleccións españolas. Porque isto, ahora, o PP vai coger moito poder, pero a nivel español, probablemente o sistema electoral corrixa moito estos resultados. Agora, compañeros. Bueno, boas tardes. Bueno, eu para non afondar en ideas que moito da xente que está no auditorio, pois, lector habitual de periódicos, está claro que o fin do bipartidismo, que hai, a mí pareceme, a primeira idea que se me ocorre que hai unha situación nova, que hai un certo castigo á corrupción, o cual é bo para a saúde do sistema democrático, pero a mí me gustaría insistir nunha cuestión. Hai un certo plus de resistencia do Partido Popular, pese a desplomarse en 2,5 millóns de votos no conxunto do Estado. Isto me leva a unha seguinte reflexión para engadir algo novo, que é dicir, se as forzas alternativas non son que nos próximos meses de visualizar que hai unha alternativa e que se pode pactar sin rebumbio e sin ruido, o Partido Popular está aí, quero dicir, que nese sentido, e na que queda pouco para as generales, hai a posibilidade de que esta ilusión, de alguna maneira, que se xenerou onte e que é extensible a todas as cidades, e estou referindo basicamente a Madrid e Barcelona con Ada Colau ou Manuela Carmena, pois iso agora se convirte en unha gaiola de grilos, pois o Partido Popular vai estar sacando as manos. Entón eu creo que esta é unha primeira reflexión que habría que poñer enriba da mesa. A segunda reflexión é que as eleccións municipais normalmente son unhas eleccións nas que pesa moito a figura do candidato, a veces por arriba das siglas ou do programa, e nestas eleccións municipais eso parece que por lo menos non pesou tanto. As os exemplos de Lourdes en Pontevedra ou de Caballero en Vigo, hai un voto de castigo e hai un voto de xente nova que se está incorporando que non está no pequeno PSOE e que está favorecendo esta cuestión. Respecto a Santiago, para hacer a palabra a Xeime, creo que na Marea de Santiago hai unha diferencia de arranque que a Marea da Coruña. É dicir, Martín Herrera ven de ser alcalde dun concello, o sea, que tocou o poder, e a Marea Atlántica en sentido unha incógnita, non? É dicir, por facer un paralelismo, esta mesma tarde coñeceuse que finalmente co último reconto do Ministerio de Interior parece ser que a Marea Atlántica da Coruña gañou a Casa María por 4 votos. Bueno, que vale a ela. Estas son un pouco unhas reflexións que quería colocar en riba da mesa para non seguir afondando na idea de que o fin do bipartidismo, da crisis tal. Deixo a palabra de Xaime. Bueno, moi boas tardes. Gracias en nome do Correo por invitarme a falar aquí. As opinións que exprese neste foro son miñas exclusivamente. O periódico expresase a través da súa línea editorial e digamos que non necesariamente podría coincidir a miña opinión coa línea editorial do periódico. Con esta salvedade, eu por suscribir parte do que dixeran os meus compañeiros, é dicir, comparto con eles a apreciación de que os ciudadanos castigaron
ao Partido Popular, en menor medida ao Partido Socialista, polos casos de corrupción, polo enfoque da crise económica e por outras circunstancias colaterais de non saber enfrentarse a esa situación, non? Pero o que me gustaría diferenciar deles é que eu si creo que hai unha nova etapa vital en España. E esa nova etapa vital se mostra con contundencia na prensa internacional. Eu non sei inglés, pero hoxe pola mañá o primeiro que fixen ao chegar ao periódico foi pulsar na páxina do New York Times. Pedinlle a unha compañeira que me traducira porque intuía algo, porque vía a foto de Pablo Iglesias, non vía a foto de Rajoy, nin vía a foto de Pedro Sánchez. O New York Times, teño marcado aquí, decía: Madrid e Barcelona, fuerzas de izquierda. Decía que Madrid e Barcelona, dúas forzas de izquierda, dunha nova izquierda, pasarían a ser gobernadas. Le Monde, francés que sei lelo, decía: Manuela Carmena La Roja a punto de ser alcaldesa de Madrid. O Globo, un periódico de Brasil tamén referencial, digamos, na sociedade, no establishment dese país, di: unha líder antidesahucios gobernará Barcelona y Manuela Carmena se hará con Madrid al perder el PP el poder. Se a prensa internacional se fixera oco do que pasa en Galicia, teria que facer referencia tamén á capital de Galicia. A capital de Galicia é Santiago, e esa foto que teria que poñer a prensa internacional sería a de Martiño Noriega. Polo tanto, eu penso que se poden buscar interpretacións de todos os colores e de todo. Hai un feito evidente, e é o feito que é unha nova forma de facer política a nivel internacional. Xa está asentado que é o futuro en España, e está por ver daqui ás xerais se efectivamente o espectáculo que dan de negociación dos pactos é un desastre ou é unha señal de madurez. Eu, hoxe, mañán firmarei un artigo de opinión no periódico, permitínme chamar a todas as organizacións que poderían estar implicadas nesa negociación, as organizacións de esquerdas que son as que ten posibilidades de fraguar un pacto. O señor Besteiro deixou moi claras cales son as súas liñas: coherencia e responsabilidade. E dixo que non sería nin coherente nin responsable deixar gobernar o PP en minoría. É unha premisa. Chamei ao bloque, xa me dixera Xavier Vence na entrevista que lle fixera en plena campaña que o bloque negociaría en base ao programa. E preguntei tamén se darían o espectáculo, e na súa resposta foi ben claro, e dixo: negociaremos en base ao programa, e en base ao programa trataremos de que sea unha negociación curta e contundente. Hoxe chamei ás mareas e todas, non falei con todas elas, pero ten neso común o falar con algún dirixente que ten ascendente sobre todas elas, pois podo facer casi unha radiografía certeira do que dixeron: hai que gobernar e algún pacto teremos que sellar. Haberá en algúns sitios máis dificultades e noutros sitios menos dificultades. Apuntaban ao millor que, dada a fragmentación de Ferrol, era posible que o millor en Ferrol fora máis difícil de acabar un goberno, pero en todo caso daban por feito tamén que o acordo era posible. Por lo tanto, eu son optimista en función do que recibo das explicacións que me dan, e creo que a día de hoxe non estarei moi desencamiñado se aseguro que a vontade
e de chegar a un acordo sin dar un espectáculo que poida utilizar o PP para erosionar. Moi ben, moitas grazas a todos, pero antes de entrar no segundo bloque para complementar un pouco máis a valoración sobre Galicia, eu vos farei unha pregunta aos tres e é como queda o PP e particularmente como queda Feijóo despois dos resultados en Galicia, fundamentalmente na Coruña, en Santiago, tamén o caso de Vigo e, por suposto, o caso de Ferrol. En que pode afectar isto a un partido como o PP que foi hexemónico nos últimos anos e que pode realmente entrar nunha nova fase, nunha nova situación? Bueno, empezou. En que? Vamos a ver. Evidentemente, Feijóo, eu sempre que iba a algún debate, sempre decía, hasta esta semana, que había un plus diferencial, que así como o Partido Popular de Mariano Rajoy estaba débil, pois eu vía moi forte o Partido Popular de Alberto Núñez Feijóo. E a máis, decía que fruto desa fortaleza se falaba de que Feijóo podía acabar desembarcando en Madrid como un forte, que podía axudar a Rajoy a recuperar credibilidade e a recuperar posicións en Madrid. Este venres, falando así con xente das distintas sensibilidades dentro do propio Partido Popular, decían ese posible desembarco de Feijóo en Madrid se acaba de truncar. E xa o decían o venres, porque xa eles mesmos intuían que os resultados do Partido Popular non iban a ser bons. E entón, ese posible desembarco de Feijóo en Madrid como unha persona triunfadora en provincias ben vista, incluso na capital, pois eu creo que vai a ter unha reconducción por parte de Madrid e vanlle decir, céntrese vostede en Galicia, porque fai moitísima falta que o Partido Popular teña referentes en Galicia e referentes con tirón. Por lo tanto, eu creo que a primeira conclusión é que o posible desembarco de Alberto Núñez Feijóo en Madrid queda truncado. E, por facer referencia a outra hipótesis que se baraxaba como máis relevante dentro da Organización Popular en Galicia, manexábase sotoboche, non sei hasta que punto era un elemento que iba a fructificar ou non. Baraxábase a posibilidade de que, en paralelo a Alfonso Rueda, que é o número 2 da organización, se Alberto Núñez Feijóo acababa desembarcando en Madrid, pois un triunfo en Santiago contra pronóstico de Agustín Hernández podía catapultar e situado na carreira sucesoria de Aznar. Perdón, de Aznar, non sei como tú neste lapso. É un lapsus terrible. Digamos que esa vía tamén por resultados electorales se cumple. A ver, vimos ver. Esta tendencia electoral xa non é nova. Vamos a ver, o espellismo da maioría absoluta de Feijóo fixo ocultar moitas cousas. Feijóo empezou a década electoralmente xa nas eleccións de un porcentaxe moi semellante ao que levou 41 escaños, pero do Manuel a maioría absoluta. Iso se non se esquece deso. O porcentaxe de votos que sacou Feijóo foi moi beneficiado precisamente polo sistema electoral e pola fragmentación en varios partidos da esquerda, pero con este porcentaxe perdeu don Manuel e considerouse un fracaso histórico sin precedentes e en cambio en Feijóo considerase un éxito sin precedentes. Xa as tendencias que vimos aquí nestas eleccións locais, por exemplo, en Galicia, xa se viron naquelas eleccións, xa se vimos unha marea potentísima naquela se chamaba base, agora máis ou menos vai ser o mismo, con Podemos máis ou menos de aliados, pero máis ou menos é o mesmo sustrato, unha marea moi potente que xa derrota o PSOE e se coloca a segunda forza en Santiago e na Coruña. E esas mareas, que era a chamase marea, van medrando pouco a pouco. E ese proceso de deterioro lento do Partido Popular xa se estaba dando daquelas, xa se deu nas europeas, e se dá agora tamén, non é algo novo. O que pasa é que Feijóo resiste bastante mellor que o resto de España, por menos o promedio de porcentaxe de votos do Partido Popular galego é superior ao español. Pero a Feijóo, efectivamente, se lle pode truncar a cosa ou non. Pode decir, esta é a mía, salto antes que se funda todo. Pode ser esta, pode ser outra tamén.
Porque aquí isto non lle ten boa pinta, non lle ten boa pinta. Sei que lle queda un ano para as eleccións, pero non lle ten boa pinta porque isto, extrapolacións, etc., saben dando que perda a maioría absoluta. E nas próximas, se a esquerda actúa de forma coordinada e actúa de forma unida, non ten nada que hacer. Ademais, a estos que suma que llevan medrar enemigos internos. O poder político real do PP a de hoxe vai ser bancar. Non o estamos vendo, pero en un ano e medio o único que vai ter probablemente poder político en Galicia real a gran escala vai ser Baltar. E probablemente quedase vengando que fixeron antes. Non se me explico. Que probablemente este en condicións de condicionar ou influir moito moi posible con os sucesores. A Feijóo, os problemas empezan a, se ten perspectiva a largo prazo, a corto prazo non se lle move nada, obviamente, pero se ten perspectiva a largo prazo, eu saltaría para Madrid. Se me deixa aproveitando que Cospedal perdeu. Bueno, vamos a ver, os resultados para... Se me escoitar así. Vamos a ver, os resultados para o PP son malos. Galicia estánse a escudar como somos a lista máis votada, somos a lista máis votada, pero perden cuota de poder. Respecto ao partido, respecto a Feijóo, non hai que esquecer que nestas eleccións se fixo unha serie de apostas persoais moi concretas que lle saíron mal. É o caso de Elena Muñoz en Vigo, que era nada menos que conselleiro de Facenda, e o caso de Agustín Hernández en Santiago. O caso de Agustín Hernández era complicado, porque era, digamos, vir a salvar o barco cando tiñan moitas vías de agua abertas. E no caso de Ourense tampouco é para estar moi satisfeito. Digo, eu non sei que ten 10 e poder agostar. É un socio hipotético de goberno que non sei se é mellor telo ao lado ou telo enfrente. É unha persona que cada vez que falla aparece, bueno, unhas astracanadas, unhas salidas de tono que non sei Jesús Vázquez si lle vai a interesar tener nada a Gonzalo Pérez Jaro. Pero bueno, é importante que estas cuestións porque son ellos que a Feijóo en ese sentido salen bien mal. Él hizo una apuesta personal e implicouse. Entonces, en ese sentido, para Feijóo hay un resultado para ver malo y para Feijóo personalmente muy malo. Muy bien, pues vamos a entrar entonces en el segundo bloque, que son los resultados en Compostela, donde tenemos una fuerza mayoritaria, que se llama Compostela Berta, con un líder que se llama Martiño Noriega, y con unas posibilidades de gobierno que van desde un goberno en minoría, que non tería maior problema, hai experiencias anteriores, ou ben a posibilidad de que exista realmente unha entrada do resto das forzas de esquerda e exista un goberno xa en maioría. Pero antes de entrar aí, a mí me interesaría que, por un lado, analicedes o porqué do éxito de Compostela Berta e definades o produto Compostela Berta. Unha forza política tan distinta ao que estábamos acostumbrados, en onde incluso moitas das forzas tradicionales, desde o PP, o PSOE, pasando polo bloque, aludiron a que non se sabía moi ben quenes eran, a que realmente estábamos ante un grupo tan diverso e heteroxéneo que era difícil definir. A mí me gustaría que fixades unha valoración sobre esta candidatura ganadora e, evidentemente, analizar o porqué do resultado nesta cidade e realmente que fórmula de goberno se nos pode presentar para sacar adiante a Compostela. Eu creo que hai un precedente, non? Vou poñer un exemplo que seguramente todos poderedes entender, porque é un exemplo que conocedes do pasado, non? Cando o bloque se empezou a conformar, eran organizacións múltiples, diversas, inconesas entre elas, e apareceu a figura de Xosé Manuel Beiras, que foi capaz de ir sumando o Partido Nacionalista Galego, que era de dereitas e aquí militaba señor Bastos Nel, foi capaz de acoller baixo paraguas do bloque a Camilo Nogueira, unha persona cunha sensibilidade histórica diferente a del, a Xesús Veiga de Inzar, etc. E foinos abrazando todos eles, e o bloque chegou a ter 19 deputados e ser a segunda forza do Parlamento Galego.
Non vamos a analizar aquí as cuestións polas que logo o señor Beiras foi arroxado pola borda pola UPG e o Bloque empezou o descenso aos infernos. Había, entón, digo eu, un home que era capaz de abrazar os diferentes. En Santiago, con Martiño Noriega, pasou exactamente o mismo. A súa capacidade de acoller a diferentes de maneira honesta fixo que personas tan diferentes como Esquerda Unida, Podemos, ecosocialistas traballaran para él e traballaran para unha candidatura múltiple. Evidentemente, a parte da figura de Martiño Noriega, houbo sensibilidade en todas as agrupacións que decidiron tirar xuntas do carro. Eu penso que foron eses dous factores determinantes, por un lado a figura de Martiño Noriega e por outro a voluntad de todas as organizacións de alumbrar algo novo, as que o situaron desde logo como un referente para Galicia. Así como antes eu poñía a Agustín Díaz como un persoeiro que estaba chamado a desenvolver no futuro cargos de máis responsabilidade, que a Alcaldía de Santiago, eu penso que a proyección de Martiño Noriega, ese arriscarse de decir vou e se fracaso será un fracaso, posiblemente que o enterraría na política para o futuro, pero foi ese acerto o que lle abre as portas, digamos, a máis altas responsabilidades no futuro, sempre e cando, lóxicamente, sepa xestionar agora o Concello de forma adecuada e acertada. Bueno, eu sobre estas dúas cuestións. O fenómeno de Compostela Aberta, desde que se chame Marea, non é novo. Porque AGE é a traslación de AGE ao ámbito local. Eso por un lado. E segundo, hai cuestións do sitio de Martiño que se poden atribuir a súa candidatura, pero o resultado de onde non podería entenderse, máis en un concepto, sin fiasco do Partido Popular, porque foi unha concatenación de erros tremenda, pero do Partido Popular 5.000 votos en Santiago, que se vi pronto, 5.000 votos, e as loitas internas do Partido Socialista. Porque o conflito entre Mercedes Rosón e Reyes non va a ser que hai unha parte que pode ser en mérito de Martiño, pero hai unha parte de descomposición do que haces. E iso un pouco quería contar sobre isto. Sí, como veis apunto, o fenómeno non é novo. É mérito de Martiño, a Martiño parece un candidato de moita categoría, parece unha persona de moita calidade. Como candidato non me parece para nada un mal candidato, máis que ten experiencia de goberno, é unha persona moderada, é fresco, o sea, trae como aire limpo, trae unhas de factores, pero non se pode explicarse pois todas as mareas, porque o candidato por exemplo das mareas de Coruña non era conocido, o candidato da marea de Ferrol tampouco era conocido, mas sacaron un resultado o de Coruña moi parecido e o de Ferrol tamén un resultado moi bo, ten todo eso a seu favor, non? Dicir, que foi capaz de facer unha lista, foi moi democrática, moi aberta, aproveitando que había un pozo nas asociacións, pero eu queria apuntar unha cousa, o que lle dá o éxito tamén esa organización tamén ten os erros do seu propio fracaso. O problema é que tipo de organizacións de partido que son moi abertas, que son moi así de moito votar e moito de deliberar e discutir e tal, todo xa había leva é que é moi difícil transmitir as consignas a que funcionan moi pouco organizadamente. E algo que pasou o PSOE precisamente eu creo que morreu o proceso de democracia. A democracia dos partidos, e isto é moi impopular, de grupo que mando na política e non teño que quedar ben, se quedo mal, pero a democracia dos partidos é un cambio, disolveos, non se me explico, e digo eu con todas as consecuencias, que non teño que quedar ben diante de nada, non quero que me moleste nada así, pero a democracia dos partidos disolve, porque o que fai se dá a facción dentro dos partidos que se organizan para combatir os rivales, en vez de combatir contra os de fora, estás todo o día combatindo contra os de dentro, e creas mini partidos dentro dos partidos, e ao final tens que combatir electoralmente contra os teus compañeiros, falar mal non, tens que decir porque tienes mellor que outro, atacar outro, discutir co outro, e ao final os carretores normalmente non quedan contentos e acaban votando con o outro. Ainda non vai tomar,
como llevar a PSOE. Mira os resultados das primarias en Galicia cando hubo primarias do PSOE. Que resultados levaron? Como é normal. Non garantizo. Eu non tengo que quedar ben. Sei que os partidos, os buenos, os liberales, os democráticos, os partidos, sí, pero tamén eso non funciona ben. E ese é o problema que pode ter, na miña opinión, partidos como que ni siquiera un partido, de momento é unha especie de coaligación electoral chamada Marea, que saliva hai todo un reportaje así de xente que eu quero moito e que me parece moi competente, precisamente como son todos moi competentes, son todos moi hábitos, me falan moi ben e son xente moi simpática, ao final é moi difícil de gobernar eso. O partido funciona como malo, unha disciplina e é así como funcionan as cosas, é malo dicirlo, tamén que non está bien, debería ser así, pero normalmente funciona de outra forma. Mas a xente non valora tanto a democracia como a discusión. Manuel, vouche facer dúas precisións. Evidentemente, as primarias do Partido Socialista son experimentais. O propio secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro, di ás veces os propios militantes confunden as primarias e elixen un candidato cara adentro cando en realidade ten que elixir un candidato para ganarle ao Partido Popular, non un candidato orgánico. Un candidato orgánico pois está moi ben como persona para organizar dentro, pero o mellor non ten proyección cara fora, e o mellor está aí o acerto de Martiño Noriega, non? Que é capaz de proyectarse cara fora. Ese, para min, é un feito determinante. O outro que apuntabas, que xa se me foi o santo ceo, non sei cal foi a última idea que expresaches. Non fala da democracia dos partidos. Digo, só miro o Parlamento Galego onde están as decisións todas. Onde están grupos mixtos, onde salen todos. Falade, sin problema. No, pero esto se está yendo de las manos, porque estamos hablando de cosas que... No, digo que hablo de eso de Martiño. Bueno. Es decir, que esto de Martiño, no sé si algo es posible fracaso, no digo que tiene que ser cierto, así. Ese tipo de dinámica organizativa de estar feito varios partidos, ao final pode levar a solucións que non ten por que non se deben levar así. Aí me veo a idea. Estaba falando precisamente de que estes partidos se mal organizan. E eu penso que se un se fixa ben nas actuacións públicas de Pablo Iglesias neste corto período de tempo que ten de vida Podemos, podese dar conta que se combina un doble factor. Por un lado os círculos e por outro unha liña moi clara que establecer. De tal maneira que non son capaces de salirse do redil que establece o líder. Eu penso que ese é un elemento determinante, non compatibilizar a democracia interna con dirección e con combate de desviacións, porque senón, evidentemente, unha organización conservadora podría transformarse nunha que non responde a esos intereses, non? Entón, eu penso que o factor determinante é iso, compatibilizar a democracia que é sana para todo o mundo con, evidentemente, unhas vías polas que ten que circular esa organización. E no caso de Podemos, con Pablo Iglesias, dá unha sensación de que el que se mueve non sale na foto. Como debe ser, por eso anda ben. Bueno, para centrarnos un poquinho máis no tema, a miña pregunta é se vedes posible un goberno de Martiño en minoría ou se realmente hai condicións para que os outros partidos da esquerda se sumen a un goberno de coalición. E, en todo caso, saber cales serían as consecuencias dunha cousa e da outra para o PSOE e para o Bloque. Quedarse fora pode ter uns costos, integrarse tamén nos pode ter. Como vedes isto? Un pouco complicado. Vamos a ver, no caso de Martiño hai que ter en conta que, bueno, que Compostela Aberta Marea está liderada por unha persona que é Martiño, que ven dunha organización do Bloque, da Nómada, e as relacións, hai que ver un pouco como se recompoñen as relacións do Bloque con Compostela Aberta, e hai que ver un pouco que papel está disposto a salvar o Partido Socialista, que ten notabolino unha situación de jaque mate. Porque, por un lado, que non ten moito marxen de maniobra tampouco. Entón, o que quero dicir que é un pouco cedo todavía para facer prediccións, hai que ver como van indo as cousas. Respecto a que pode ser mellor ou peor, bueno, eu creo que nun concello, nunha corporación local, bueno, alcalde, quero dicir, se non se aproba un presuposto se pode probar, quero dicir que
Chegado o caso, e que non houbera un goberno de coalición, poderían darse circunstancias para que él pudiera ir traballando, facendo xestión, non? Chegado o caso. Pero creo que un pouco cedo para saber iso. Porque hai que saber como respira tamén o bloque e moitas cousas. Bueno, manteño que non sei o que vai a suceder, non? Pero como explicaba con anterioridade, despois de falar cos representantes das distintas organizacións, eu sí sei que hai vontade para chegar a un acordo en todos eles. É dicir, e, polo tanto, dependerá esa posibilidade de acordo na maneira en que vayan encaixando as pezas que, desde logo, son moitas veces diferentes, e nesa capacidade para integralas todas nun único goberno municipal. A día de hoxe, desde logo, hai vontade en todos eles, e todos eles son optimistas. Sí, de formar... Para apoiar a investidura comunitaria ou para entrar nos gobernos? Para entrar nos gobernos. Penso que ese é o elemento, digamos, que lle daría máis cohesión a todos eles, porque se un queda fora dese goberno, evidentemente pode erosionar. Entón non é o mismo deixar facer que implicarse en facer. Eso tamén debería ser o que lle pasaba aos militantes que nas primarias dos partidos elixen os seus candidatos. O que decía Besteiro, se elixen a un candidato, tamén despois que traballen por ele nas urnas, e a veces nos produce. A ver, eu en xeral son partidario, se non hai maioría e hai pacto, eu son partidario que entran no pacto deben gobernar. Os tres, neste caso tres, ou os dous, ou os cinco, os que sean, por un motivo. Se non hai maioría, que dice que o electorado, o povo tampouco lle deu maioría a esa cosa, as demais correntes tamén teñen dereito a influir no contido das políticas. A mí non me parece mal que haya xente do PSOE ou xente do BNG no goberno, porque senón pasa o que lle pasou ao BNG en Vigo. Votou por Caballero, o sea, queimouse igual, foi culpable ou cómplice ou para uns ou fixo ben para outros, pero mollouse a apoiar a Caballero, despois non gobernou, levou todo o desgaste, non levou beneficio ningún. Ese electorado, quedou irrelevante, pero aquelas cosas non poden negar, por exemplo, no caso de Vigo, podría ter influído con algunhas medidas ou outras non gustaría máis ou menos, podría ter influído, non influiu, deixou gobernar outro, queimouse igual e non sacou nada, e non se responsabiliza, e despois o electorado castiga, porque eu entendo que é normal, e que se estás apoiando activamente ao goberno que non ten maioría, que debe participar tamén nesta decisión, na parte alícuota que te toque, se te acorda a consellería ou dúas, según os electores que teñen, non veo nada mal nisso. Además, se, como digo sempre, se o reverendo Paz e o Sinfei puderon gobernar en Gran do Norte ou todo xunto, porque non poden gobernar aquí a marea máis comunicada. Non entendo eu onde está o problema. Eu quería precisar que entrar nos gobernos non de garantía de estabilidade. Non, dixo prosperidade, sí, por responsabilidade, estou apoiando isto. Porque despois do 99 das municipais houve gobernos de coalición e houve moitas tensións en moitos municipios. E outros non. E aquí unha de absoluta e tensións máis igual. Que aquí unha maioría absoluta de Santiago e tensións máis igual. É dicir, que non quede unha cosa como outra. Non, digo, por responsabilidade, se estamos gobernando, apoiamos tamén, nos apoiamos aí na cosa e que podemos influir, tampouco é isto, ten que ser unha cousa así, que nos dá nisso nos outro, así. Bueno, pues entramos logo no último bloque, que é un pouco ver con perspectiva que vai a pasar con esta cidade, que foi durante un tempo tuvo un modelo de xestión e un proxecto de cidade moi definido, que foi na etapa de ser dos temes unha cidade dinámica e unha cidade envidiada incluso por os demais concellos de Galicia, e que, sin embargo, nos últimos anos parece que perdeu a súa identidade, que perdeu claramente o norte e agora está nunha situación realmente complexa. Conocedores como sodes de Compostela, a miña pregunta é ver cara onde podemos ir no modelo de cidade e ver se realmente con este goberno que sabe das eleccións eso é posible, os condicionantes que pode ter e, sobre todo, o programa con que ganou as eleccións. Empezo eu. Antes o profesor Pousa definiu moito liberal, pois vou a xer.
Eu non creo que na ciudad se pode planificar cuál vai ser o futuro. Non se pode planear cuál vai ser o futuro, porque non se sabe. Non se sabe ni o que vai a venir, ni que tipo de demanda vai a ter, ni que tipo de industria vamos a ter, ni que tipo de turismo vamos a ter, ni nada así polo estilo. Non se pode prever eso. Iba a decir a Detroit, fai 40 anos que iba a acabar desfarelada. Non que pode desfarelada. As cidades cambian, mudan, hai unha xeografía dinámica das cidades que cambian, incluso as cosas igual, Compostela se transforma na ciudad industrial, nada pode impedilo. O que digo é, como eso non se pode deixar a xente facer, non impedir, deixar a xente que leva a cabo os seus proxectos, que construya, que faga industrias, que se lle ocurren ideas, pero non poñamos un corsé, non queramos planificar o futuro, porque seguramente leva o fracaso. Iso non se pode saber. É un error moi grande, quero decir, non vamos a unha cidade orientada a tal, o turismo tal, é o mellor non te sale eso, que te sale unha industria nova, hai en Conso, ou se por estilo empezas a construir unha mina ou aquele tipo de cousa, non se sabe onde está o futuro, porque é totalmente evolutivo. O Cartes é un factor, por exemplo, nós temos unha cidade de turismo religioso, aquí hai moita xente que até está a favor do ateo, se triunfan, obviamente, esa cidade nosa desaparece como referente turístico, ou non? Se a xente se fai atea... Sí, que o turismo, boa parte dele é religioso, non é un turismo só cultural, boa parte dele, se a xente se fai atea, como digamos... Non digo que iso está ben ou está mal, digo que se a mentalidade da xente cambia por 1000 factores, ou se pon de moda en vez do turismo de sol, o turismo de catedrales, pois a mellor cambiaría o forma de turismo, iso non se pode predecir. E máis, é que día que pode predecirse mente, porque eso non hai forma de saber. Eu digo, a única forma de saber é deixar a xente facer, non lle poñer trabas, non afogala con impuestos, non afogala con tributación, non afogala con regulación. Entón verás como Santiago prospera sin problema ningún. Se pensan a que diseñarse un plan prefixado é de hoxe, pero mellor non mal de 25 anos, mal vamos. Pero me temo que este goberno, o sea, podendo a última pregunta, o profesor Pousa non vai con esa liña. Hai que regular e facer un plan, a ciudad armónica, equilibrada, e as palabras así bonitas, plan de la paz. Está moi ben, pero non sei se será ese modelo que hai que seguir. Bueno, ainda que hai cuestións que eu creo que sí, que son que dependen da evolución, de FAR, de inversións. Bueno, eu creo que os concellos sí teñen certa capacidade de maniobra para definir determinadas estrategias no ámbito turístico, no ámbito urbanístico, tanto que estamos falando de eso. Se mañan ven o de Eurovegas aquí, o que non está, pues é o mellor. Esa é a cuestión, pois non estamos descentrando un pouco o debate, non? Respecto ao tema del programa de Compostela Aberta, pois teño que confesar que non o li. Supoño que como moitos dos sitios que están aquí, porque si podo entender e sei cousas do seu programa a nivel cultural, a nivel urbanístico, que, bueno, en principio solamente, bueno, a ver un pouco que recursos ten, como que consensos vai a cabo para levar a cabo as políticas, e iremos vendo, porque non é o mesmo gobernar Teo que gobernar Santiago. Bueno, eu creo sí que calquera persona que se ponga ao frente dunha institución, lógicamente debe ter un programa do que tirar, debe ter unha idea da cidade. Santiago, con Xerardo Esteves, eu vim a estudiar aquí a Santiago cando gobernaba Xerardo Esteves. Daquela eu non estaba nesa órbita ideolóxica, pero sí me chamaba a atención e sí me gustaba o que facía Xerardo Esteves para Santiago. O mismo que non estando na órbita ideolóxica de Paco Vázquez, pois me gustaba ir a Coruña e ver unha cidade de museos que sigueu enriquecendo, é unha cidade que un pode presumir, non? Se un se traslada a outro ámbito e vai a Pontevedra, os que non sodes de Pontevedra ou son de Pontevedra, e ve o modelo de cidade de Lores, discrepando ao millor do bloque, si entende que Lores ten un modelo de cidade. Ten un modelo de cidade porque fracasou Xaime Bello en Ferrol, fracasou Lois Pérez Castrillo en Vigo naquela época de eclosión de alcaldes, e Miguel Anxo Fernández Lores pois mantense non só durante 16 anos, senón que acaba de volver a ganar e ampliar a súa maioría. Non absoluta, pero si a súa maioría en Pontevedra. Si ten un modelo de cidade. Eu falaba pouco antes destas eleccións con 10 referentes de distintos sectores de Pontevedra. Un deles eran os do sector turístico. A Asociación de Hoteles de Pontevedra decía: confíamos en que non se perda
a política de Lores de grandes eventos deportivos. Falaba a xente do mundo do deporte e decía: confiamos en que o Concello siga sendo o primeiro accionista, por exemplo, do Teucro. Das AMPAs, podría decir que o número de actividades que fan as AMPAs, pois que tamén estaban, que pedían que mantivera polo menos o número de actividades das AMPAs. Por tanto, hai un modelo de cidade. Eu descoñezo, sinceramente, cal é o modelo de Martiño, porque me centrei durante esta campaña electoral en temas de todo Galicia, non profundicei como debera haber feito antes de vir falar aquí, de ler o programa electoral de Martiño Noriega. Por lo tanto, pido disculpas a todo o mundo por esa lagoa, pero sí creo que Martiño é unha persona que consultou, estou convencido de que consultará tamén para saber se o seu enfoque ten respaldo ciudadano ou non. E se o fai así, desde logo, creará un modelo de cidade como creou Paco Vázquez, Xerardo Estévez e Miguel Ángel Fernández Lores, e senón vostedes pois lle votarán ou lle sacarán. Bueno, unha pregunta concreta e se pensades que os resultados electorais en Compostela van a modificar a actuación do goberno galego con respecto á cidade. É dicir, nos últimos 10 meses vimos como se reactivou a inyección de medios económicos na propia cidade. Os propios medios de comunicación recibiron nada menos que casi 1 millón de euros en convenios para mellorar a imaxe da cidade, que se traduciu, lóxicamente, en que o alcalde estuvera en titulares en primeira páxina durante moitos meses, pero evidentemente agora entramos nunha nova fase. Pensades que un goberno destas características vai contar con un apoio por parte do goberno autónomo para sacar adiante proxectos? Ou pode haber algún tipo de castigo de traspas a estes resultados? Pero se non há que lle dan os cargos. Creo que non lle vai quedar nunha ciudad, Ourense. Si non queda o cargo de alcalde, que tamén pode ser. Porque outro sitio, Diputación, lle queda só de Ourense. Ciudades grandes non lle queda, é dicir, non ou lle dá a ninguén ou non, ou alguén tendrá que darlle. O que pasa que o mellor estaba máis concentrado, como era unha aposta personal, dáballe máis, probablemente algo retuca, pero ao final algún sitio tendrá que darlle. Ao final, a poboación galega, se boa parte dela está nas cidades, ao final algo tendrá que recibir. Como non reciba ou non, ou lle dará algo loco, ou lle dará as mareas, ou lle dará un alcalde do PSOE que quede. Pero non creo que afecte especialmente. Sí, bueno, coincido neso contigo, que non ten moito con quen repartir. É algo que en un mundo rural de millóns de euros, non? É posible que tamén, vamos a ver, desde un punto de vista xa un pouco máis serio, non? Eu creo que se o presidente da Xunta está á altura do cargo institucional que ten, lóxicamente debe respetar os acordos adquiridos, e senón estará o propio alcalde para demandarle que os cumpla, non? Se son compromisos adquiridos, vai ter que cumprilos sí ou sí, ou senón vai a ter que dar explicacións porque non os cumple. Que evidentemente había un exceso de protagonismo do alcalde actual, agora xa en funcións, é evidente. Pero outros alcaldes que non tiveron tanto apoio institucional da Xunta foron capaces de sacar os seus proxectos de cidade adiante. Por lo tanto, ás veces non é tanto que un reciba o apoio institucional do presidente da Xunta, senón de saber xestionar os recursos pequenos cos que traballa. Vou a poñer outra vez un exemplo de Losel, e vai a parecer que estou a focalizar esta parte final cara a Lores. Non é a miña intención e, por lo tanto, collen entre comillas. A peatonalización da cidade de Pontevedra foi premiada por Blomberg, o ex-alcalde tan querido polos newyorkinos. Ten unha ONG que volcase coas cidades sostibles e doulle ese premio. Fai pouco foi premiada en Abu Dhabi, etc. O Ministerio, a Dirección General de Tráfico, por situar en algo tan sinxeliño como unha cidade que só se pode circular a 30.
para evitar os atropellos dos rapaces, dos ancianos e que non teñan problemas de mortes. Tamén iso non supón moito desembolso económico. O desembolso económico son eliminar as barreiras para os minusválidos, sí. Pero eu penso que Santiago, sin tanta necesidade de desembolsos da Xunta, si pode facer unha trayectoria política de futuro para a cidade de Martín Noriega. Eu tamén non creo que a Xunta poida facer, digamos, discriminar as inversións en Santiago. Outra cousa é que cando se produzcan, se intenten apuntar tanto un ou outro, pero sí, outra cuestión.